Ola, chámame Rocío. Vivo a Caldelas e estudio en sexto curso. O meu pai, cando era novo, anduvo a extraperlo e ten moitas historias que contarnos. Algunhas dan medo e outras son divertidas. O meu pai viu aquí ao colexio a contarnos estas historias. A ver que vos parece. Vou falar do que ocorría hai 50 anos, que son moitos. Moitos, medio século. Bueno, perdón, non vamos a tan lejos. Hai 50 anos, a vida aquí en Galicia era moi mala. Se vivía moi mal, non había traballo. E traballábamos pois no campo, había que ir a leña ao monte, había que traer leña para cantar os ritmos as pernas. E se non ibas, se cantaban. Onde agora parece que iso non é bonito. E a continuación, vamos seguir porque non teño moito tempo. E a continuación, pois de noite, como non había onde ganar o pan de cada día e todo andaba moi mal, pois había o contrabando. Empezamos polo contrabando do café. E tíamos que ir de noite, como dixo esta señora, estas noites de inverno, de tormentas, por aí todos molladiños de noite, escapando da Guardia Civil, escondidos, e vindo a traer o contrabando, aos pelleros na orilla do río, a traerlo a punto de destino, por exemplo, a miña casa. E despois levalo a vender, a ganar unhas pesetas. Despois do café tostado, viña o café crudo, que viña en sacos, como se fuéramos en sacos de millo, que hai agora, viña en sacos, e pois había que levalo en coches a tostar a provincia de Ourense, porque por aquí non había tostaderos, só había os tostaderos na provincia de Ourense. E aí iba o café. Depois do café tostado, viu a chapa, que chamaban a chapa, vos non sabedes o que é iso, a chapa era cobre, unha chapa de cobre, que era... Pastilla de chocolate, non. Para que se usaban? Iso iba para fundir, para cobre, era cobre. E entonces para poderlo levar, porque eu fui un deles, que a levaba daqui para Vigo. E para levarla non podíamos levarla porque daqui a Vigo había moito controle da Guardia Civil. Perdón un momentiño, cantos anos tiña usted cando levaba isto? 17 anos, 18 anos. Como os que están na ESO. Sí, pero se iban no tren, me parece. Sí, Eu tiña coche, levamos no coche. Ah, pero moita xente iba no tren, me parece. Sí. Pero no tren, quen iba no tren? Estou explicando iso. Iba no tren, eu iba no coche, porque tiña coche. Tiña o coche dos meus pais. Non tiña os coches dos meus pais. Entón íamos no coche. E no alto del Puxeiro, por aí sempre estaba a Guardia Civil. E nunha destas me colleron. Levábamos a chapa metida en un chalecos, como destes pantalóns que teñen os bolsillos largos. Como tedes vos algúns pantalóns por aí que teñen os bolsillos largos. Sí, bueno, pero isto era un chaleco posto ao corpo, así, metido no corpo, metidas as chapas todas alrededor, leitiñas, levamos mellor 10, 15 kilos, 20 kilos, alrededor do corpo, para chegar a Vigo, descajar, pesar, vender, para ganar as crediviños, para manter, axudar a manter a casa, 500 pesetas, para axudar a manter a casa máis os hermanos, porque, por exemplo, na miña casa levamos 5 hermanos. En aquela, 5 fillos nunha casa era moito para os pais poderlo levar adiante. Pois xa a vida é un poquinho máis mellor. Era unha pai de familia hoxe mismo con 5 fillos tamén ten que medirse. Entón mellor a vida, pero bueno, aquela maneira. E ir por río, sin un anaco de pan, colleron un anaco de pan a marcharnos por río a noitiña de todo. Aí abaixo, ao río Miño. Ao río Miño. Empezaba a escurecer. Escondernos detrás dun pino, detrás dun fanteiro, dun toxo. Sabedes tú que todo, que é un penteiro, que é un toxo. Escondernos a mirar a Guardia Civil cando pasaba para arriba, cando baixaba para baixo, para controlarnos e nos dar unha seña co foco,
dar unha sella co foco e dicir aos compañeros do portugueses lá, pasai agora que van para arriba. Ou, ao contrario, pasai agora que van para baixo, ven os barquiños, os barcos, as lanchiñas pequenas, liñas, o contrabando, ramando a orilla. A ver, colleros, a ir vigilando en diante, vigilándolle para que non yo a Guardia Civil non os collera. E se os collían? Si, os collía, quedaba todo ali. Non os levan a cárcere. Quedaban coa mercancía. No, se escapaba. No, porque... Pero a mercancía non quedaba allí, e que pasaba con aquela? Era para eles, por Guardia Civil, ¿no? Iba paseando. Claro, porque estaban, Iba claro. paseando. É como ahora dicir os policías que hai agora que collen a droga e algunhas palmas collen os pés. Bueno, Isto é parecido naqueles tempos. Tamén a Guardia Civil vivía mal. A Guardia Civil tiña un soldeño moi pequeniño, que nos roubaban tamén o que podían. Iban as dúas as e máis, rillas, o que iban a podían e todo o que máis. podían. Bueno, eu sei o porque iso vivino, por desgracia, ou por suerte. Bueno. E tiñan un soldo pequeno, entonces pero non se lle podía pagar, porque tampouco non daba para lle pagar a eles, porque se pagabas a eles, porque a cousa era un margen pequeno de ganancia que te daban, entonces non podía. Bueno, e entonces a Guardia Civil, claro, a maioría deles eu sei a que lle foi a roubar patatas a fincas, a que lle roubaba as viñas de uvas, facían viñas para conta das uvas que roubaban nas fincas, nas parras. É dicir, que eles tamén estaban Pecaban. pasando, picaban. E depois algúns, últimamente algúns xa entraban no aro, xa ían aquelas 5.000 pesetas ou aquelas 15.000 pesetas ao mes para, bueno, a parte de arriba de Porto, por exemplo, podedes, toda a noite libre, podedes, é libre para a ala, ao fin da, isto empeza, por exemplo, ás 10 da noite e ás 5 ou 6 da mañá é libre, pero a continuación vas sobre 15.000 pesetas ou 20.000 pesetas, o que tratabas, non? Sí. Eu me acordo que lle pagaba 15.000 pesetas, que isto non quero dar nombres nin dar nada, porque non me interesa a vida, pero sei o que ocurría, o sea, o que pasou. E como a mí moitos, como a mí eran moitos que vivían con a mesma cousa, outros arriesgaban a non pagar. Era igual que cando loaba a furgoneta de peixe para Portugal, para Valencia do Miño, pasábase pola aduana. Hoxe non hai aduana, pero daquela había aduana, había que parar ali. Eu tiña un amigo que era un administrador da aduana de Tui, e chegaba ali, tira, pero sabía que ao fin do mes viña el sobre, como iso era todo, porque daquela era así a vida. E todo o que non soltaba, espera aí. Quedabas para o último, ou se levabas algo de macho sacaban, en fin. Isto tratándose do peixe, que do peixe tamén polo río Miño tamén pasamos moitos camións de peixe, porque non daban abasto a aduana de Tui, non despachaba o peixe. Entón pasábamoslo por Porto, pasábamoslo, máis ben a maioría del por Salvaterra. Salvaterra me acordou nunha noite mirar 14 camións a descargar peixe. 14 camións a descargando peixe de noite. Todo para Portugal. Pero non era peixe calquera, era o carapau. Peixe de aquí para Portugal. Nas barcas. Nas barcas. Chegaban os camións, co peixe, as barcas esperando, e para Portugal. Co carapau, co xurelo. Carapau pequeno este. O grande non, Bueno. Saben, porque na casa eu creo que todos comen monxerero. Como comería monxerero na vida dela. A miña filla por lo menos come peixe. Collía las caixas nas costas e collía correcto polo corpo abaixo, que se le vendía. E cobrabas o peixe cando chegaba ao punto de destino, que iba para Aveiro. Pero que non se queda. Para Aveiro, para Portugal, o último final de Portugal. Porque o portugués era o que menos traballaba, que empuñíamos todo éramos os españoles, porque de España había moito peixe, tocante o chincho, e todos había fartura, naqueles tempos había fartura de peixe. Bueno, naqueles tempos non, que isto do peixe foi no último, isto foi no último, a última miña era, isto foi no último, non hai moitos anos. Entón o portugués era quen levaba a iniciativa de todo era o portugués. Como o peixe chegaba ao punto de destino, se daba a gana de dicir, bueno, pois mira, este peixe non chegou ben,
Ti como no alá non ibas a mirar como chegaba o peixe, ti sábalo como metías aquí, pero como chegaba lá, porque mellor tardaba un día e pico, unha noite, a chegar lá, porque aquí a beira son moitos kilómetros. E se poñían a desculpa de que o pescado non iba ben, e quen perdía era o parente. Porque aquí, de parte de Malpica, Sada, Caíño, toda esta parte da Coruña, que colle moito peixe. Entón os camións veñen, ou ainda veñen hoxe, a Vigo. Os camións por toda esta casa de peixe. Agora traen de todo, non traen só os chinchos, traen de todo. Pero daquela viñan xa por propósito a traer porque había moita demanda de peixe para Portugal. Igual que cando era no contrabando, no café, no outro, que había demanda de Portugal para España. Entón, daquela, pois era todo o mundo que quería ganar un duro, pois desde Tui, ou abaixo de Tui, hasta Árbol, todas as noites, iso traballábase no Río Miño, era un vai e ven, todas as noites, era un cordón. O que tuvera máis suerte, o que era máis fino, que non o collía a Guardia Civil, ou que tiña máis suerte, ou puntaba, ou escapaba mellor, ou tiña, porque non era por jabarme, pero era moi fino de noite no río. Eu cheguei a agacharme dun penteiro de Tatulla, agora un carreiriño, porque por a orilla da vía había un carreiro así, unha cousa estreita por onde pasaban os guardias, e outros carreiro por a orilla do río, pois iban facendo conforme iba o terreno cedendo, o sea, como o terreno lle permitía. E entonces, detrás dun penteiro desta altura, agachadiño, aí pasa a Guardia Civil, a rente miña, que hai que ter moito aguante. E non estirar. E hai que ser moi fuerte. Quedar aí agachadiño detrás do penteiro, pasar casi che tocan ca capa, pasar, porque daban unhas capas. E iso xa parece que impogo, para iso xa parece que tanta medo. Os tricornios. Sí, no, pero cuidado. Una cosa es una cosa. Hasta os tricornios hasta impoñían máis. Una cosa é contar, Esa cordialidade que las tapas, levaban unhas capas verdes grandes. Hasta o collo de arriba que impoñían. Una cosa é contarlo e outra cosa é vivido, porque o teu corazón vai nun culo. Hombre. E coa metralla. Naquel momento falta xa quedaréis para o mal. E disparaban tamén. Pero non, eu tuvamos esa suerte de que eles tampouco non tiraban a matar a nadie, non tiraban a matar, tampouco non era... Pero tiros pegaban. Pero sí, para asustarnos a nos pegaban os cementerios, por exemplo. Entonces collía os focos que levaban no bolsillo, daba tres señales aos portugueses, apajábase aí a 3 veces e facían a señal, entonces xa sabían que eles que había vía libre. E veño por barco. E veño por barco, remando, síntenos chegar a orilla, que parece que non fan ruidiño ningún, veñen... E viñan caladiños. Bueno, chegaban ao teu lado, co barco ao lado teu onde estabas ti, e non te enteras. Que son los portugueses para eso, cuidado con eso. Y a remo, Y a remo, Y echaban jabón en donde lleva el remo para que no chillara. No sentías entrar los remos na agua, coa No pasada. sentía. Para eso no sentía. Yo que está atento sentía. Claro. Una cosa tan suavita que no se enteraba nadie. Cada uno me daba cuenta que estaba ao meu lado. E dali, axudarlle, claro. Viñan eles, coa carga de contrabando dentro, e os homes, no medio dentro dos barcos. Había que axudarlos, saltaban. Para eso eran moi finos os portugueses. E cando yo non podía ir al río, por calquera circunstancia que non podía ir, viñan menos a porta da casa, ali ao lado da iglesia, que eu vivo arriba da iglesia, tocábame na porta, vamos que xa está contrabando por aquí xa. Carai. Estas historias son moitas historias. Hoxe é o primeiro capítulo. Son moitas historias que se pode contar que agora externenos para eso, como nos falar para, o sea, para poder, porque hai que intentar isto non se lle pida a Pero nadie. forma parte da historia, teñen que Non se lle pida a nadie porque foi unha vida moi mala, porque aquí en Galicia non había onde ganar un duro. Por exemplo, na miña casa había, miña nai tiña un carneiro. Mira, tiña un carneiro, ellas veciñas daqui levaban as ovellas ali para o carneiro. E cobraban un duro por cada ovella que lle levaba.
5 pesetas. 5 pesetas. Sí, pero ahora hay que Entonces ahora non son máis, son 3 céntimos. E este Non chega máis de 3 este céntimos. menda que está aquí marchar con 14 ou 15 vellas por este baldíos que antes non había o caisto, cheo de pinos, cheo de podeses, non había nada, porque as cabras e as ovellas rellaban todo. Agora isto está probado de pino, de nada, pero isto hai uns anos para cá, que isto non se acorda, isto estaba limpinho. Para pastar as ovellas hasta a noite. E a noite chovendo molladillo, con un saco de vamos a ver, como chamamos o saco, un carapucho deses de arquilleira ou como é. Sí, que era de talla. Bueno, pues igual tiñan la colosa, pero a colosa tiñan Píñase pola cabeza. e chegar a pastar os ovellas e levar as ovellas reitinhas para casa. E se iban ao mellor a unha finca de calquera que escapaban, ainda lembraban de chegar a casa dos pais. Mire, que vai chegar tarde a... Bueno, outro día, mira, outro día veño, Que vai chegar tarde. sí, marchaba. Outro día veño, que? Como na tele, Sí. cada un para que vaya al jarabe. Outro día veño e vos conto outras historias que tampouco non sei se será po día de mañán a vos esta vida non la vades a encontrar, porque a vida xa é diferente toda. Ojalá que non a encontren. Pero polo menos é bo que sepan É tamén. todo diferente, é todo Pero xa que tedes sepan un que anaco de pan. tocaban, o que teñen hoxe, o que non tiñan Xa tedes todos un anaco de pan na casa para comer. En este momento casi todos os pais estaban ca comida feita ou están ca comida feita para